Bueno, como ben me presentaba o amigo José María, son arquitecto, socio de unha consultora de arquitectura e de urbanismo que se chama GAU, Gabinete de Arquitectura e Urbanismo, e que compartimos co Laboratorio do Territorio moitísimos traballos en conxunto. Este traballo non deixa de ser tamén fruto de unha colaboración entre GAU, a empresa que eu represento, e o Laboratorio do Territorio, dos que hai aquí algún participante de primeira mão, e esta colaboración que xa casi diría que é estratégica, porque abarca moitísimo tempo e moitísimos traballos, nace un pouco de unha visión común de moitas cousas compartidas que, en certo modo, veñen de temas que van a aparecer na presentación, ou no texto da conferencia. A participación pública, a transparencia en todos os procesos de planificación territorial e urbana como un ingrediente fundamental, o protagonismo dos receptores desa planificación como algo non só necesario, sino crucial para atopar esa complicidade necesaria para a aceptación destas imposicións que non deixan de ser os organismos de planificación territorial. O papel dos propios técnicos como intermediarios entre esa visión que teñen os usuarios finales e as limitacións da legislación. Entonces, hoxe o que imos contar aquí é unha pequena historia que filla desa relación, que foi a creación de unha ferramenta que intenta integrar distintos aspectos de esta visión que temos compartida a partir dunha experiencia previa. E esa experiencia previa foi o Plan Xeral de Guitiriz. Moitas veces nos preguntamos, cando nos estamos traballando xuntos, facemos unha pregunta que é unha pregunta demasiado xeral, pero que ten un fondo calado, Imagino que Hipólito, desde a súa longa experiencia, tamén a terá feito, e é con máis motivo que a nós, que isto do planeamento. Nos preguntamos moitas veces, para que vale isto do planeamento? Porque isto do planeamento xurde tamén da reflexión e da constatación do debate social que moitas veces vemos, das controversias, das batallas políticas e despois da pouca efectividade que moitas veces ten esa regulación dos usos e das actividades sobre o territorio. Entón, esa pregunta moitas veces nos leva a outra reflexión, que é iso do planeamento e que queremos conseguir con iso do planeamento. Cal é a materia que traballa o planeamento? Moitas veces tendemos a pensar que a materia é o territorio, eso que vedes aí nesa ilustración. Outras veces, incluso, pensamos que é o modelo que xeneramos para entender ese territorio. Modelos que parten de unha síntesis da realidade física que vemos, e sobre a que introducimos como se foran traxes distintos parámetros de análisis. A veces incluso hai algún iluso que hasta pensa que é a proposta de ordenación. E, sin embargo, canto máis penso sobre este asunto, penso que realmente isto é a materia sobre a que traballamos no planeamento. A xente, os cidadáns que van a ver unha presentación dun plan como este, que era o plan de Guitiriz, que serviu despois de base a experiencia que vamos contar, que están asistindo á presentación pública dun plan xeral. E este plan xeral, si esta xente que asiste a estas presentacións non nos fai seu, dificilmente podemos decir que tivemos éxito no noso esforzo planificador. Por moito que poidamos publicar artigos e textos sobre ese plan xeral, discutir cuestións técnicas sobre ele. Esta constatación foi o motivo e a principal causa que permitiu o nacemento do SIGI. O SIGI é Sistema de Información Territorial do Plan Xeral de Guitiriz. Xa vai para 8 anos que o implantamos no proceso de elaboración e despois de participación pública. Con que intención? Que a intención de responder primeiro a necesidade de facilitar a participación pública.
de que a xente, cando na fase de alegacións tuvese oportunidade de achegar as súas propostas de millora do plan, do documento, puidesen ter acceso casi ilimitado á información xerada polo plan. Levado desto, chegamos á segunda pata do que nos considerábamos interesante e necesario en todo o proceso deste tipo, que foi a transparencia. É dicir, se a xente lle das a oportunidade de que poida acceder a toda a información, non estás ocultando nada e ao mesmo tempo lles estás dando a opción de opinar sobre o contido total do documento. Esas dúas patas foron as que nos levaron a reflexionar sobre que ferramenta queríamos facer. Esa ferramenta foi un sistema de información xeográfica asociado a unha página web con un acceso casi total a toda a información e o contido que había nesa página web, e a partir de aí esa mesma plataforma foi a que serviu de base tamén para un traballo conxunto de todo o equipo. Éramos 2, 3 equipos traballando simultaneamente sobre un plan en sitios físicamente diferentes e separados. Isto serviu de enlace para que entre os 3 equipos poidéramos elaborar un discurso común que ao mesmo tempo fora susceptible de unha interacción continua que a xente, a medida que iba facendo que iban facendo as alegacións. Como se entendía esa interacción, como se concretaba? Por unha parte, vou poner un vídeo que explica, vou sacar un momento isto, un vídeo que explica como funcionaba esa plataforma, esa primeira plataforma. Decías que era accesible, non? Sí. Non me digas que non. A ver. A ver, non que podemos producirlo. VLC, ¿qué vídeo? Es un AVI. Un AVI creo, no puedo decir, no. Querías que te... Pues entonces sí que tenemos un problema. No podemos ver. No sé si con outra ferramenta. Se pode ver, pero levaría tempo, porque habría que descargarse. ¿Sí? A ver, te abrir con, botón derecho abrir con. VLC. Sí que tes. Sí. Bueno, este é un vídeo que se preparou para a fase de exposición pública. Bueno, vedes que se está movendo o cursor. Era un vídeo que explicaba como unha persoa podía funcionar dentro da página web, como podía interactuar con ela. Aí vedes, por exemplo, como está entrando nun dos documentos facendo unha consulta, neste caso sobre a ordenanza, como vai a un formulario para acceder ao modelo de alegación, como pode interactuar co propio modelo de alegación, incluso escribir directamente sobre este modelo, como pode complementar eso con unha consulta á cartografía, tanto a de libre acceso como a elaborada no proceso de redacción do plan xeral. Podíanse facer búsquedas complexas, búsquedas por parcela, búsquedas a través das referencias catastrales, incluso filtrando datas concretas de información. É dicir, todo isto era con unha mínima formación facilmente accesible para unha gran maioría de persoas. De feito, tuvo moitísimas visitas durante a fase de exposición pública. Atopamos despois ca normativa, é dicir, as alegacións non se podían presentar vía web porque tiñan que estar refrendadas por unha firma electrónica. Entonces había xente que as elaboraba directamente aquí, elaboraba os PDFs e despois os imprimía para entregalos por registro. Bueno, iso ao final complicou, non fixo plenamente operativa a ferramenta tal como nos pretendíamos, pero sí conseguimos que polo menos polo lado da transparencia e da participación, non o mellor o nivel que nos queríamos, pero sí suficiente, tuvese o relativo éxito. Sabedes que o movimento pola propia organización, o árbol de capas, é relativamente fácil.
aquí está na fase na que está elaborando a propia alegación. Volve a localizar a parcela para situar sobre que parcela se localiza esa alegación. Tiña unha finalidade inicialmente unidireccional, é dicir, estaba pensada sobre todo para facilitar o acceso á información e elaborar a alegación que considerase oportuna cada propietario, non? Cada cidadán de que utilice, non? Ou outras funcionalidades que fomos descubrindo a medida que íbamos traballando con ela e que intentaré completar despois cando acabe o vídeo, non? A explicación. Bueno, vedes aí como está elaborando a súa alegación. Este formulario despois dá lugar a un documento en PDF que se pode descargar para entregar a través do rexistro do Concello. Decía que descubrimos outras funcionalidades precisamente no proceso de contestación das alegacións. Todo o proceso de contestación das alegacións foi feito a través da propia plataforma, non? A través do sistema de información geográfico do plan de Guitirito, sí, non? Eso nos deu unha facilidade de manexo de toda a cantidad de datos que provocaron as alegacións. Houve sobre 860 alegacións alegacións que implicaban o concurso e o uso de distintas bases de datos por distintos membros do equipo, que aí descubrimos posibilidades aínda non exploradas nin pensadas sobre a capacidade que tiña a plataforma de atopar sinerxia precisamente na unión de equipos multidisciplinares que ni siquiera compartían un lugar físico de traballo, non? Bueno, vedes como está modificando precisamente, ahora vai modificar, correxir a parcela inicial que tiña na alegación e se escolle outra. Bueno, isto era un vídeo para demostrar precisamente a capacidade de interactuación que podía ter, de interacción que podía ter o usuario ca plataforma. E a última parte do vídeo conta como se fai o proceso de elaboración da contestación, non? Bueno, vedes como se selecciona a parcela na propia cartografía. O acceso á cartografía podía ser ben a través dos planos de ordenación ou de información elaborados durante a fase de redacción do plan xeral, ou ben a través da cartografía, da ortofotografía aérea, non? Do SIGPAC ou do que non. Aí tedes unha posibilidade de identificar distintas parcelas que tiñan alegacións. Na fase de alegación, por exemplo, cando accedías á cartografía, seleccionando a capa de alegacións, automáticamente salían remarcadas sobre a cartografía todas as parcelas que tiñan alegación, non? E entón seleccionabas esa parcela e xa accedías ao formulario de contestación. Isto era un acceso restringido por parte dos redactores do plan. Había un filtraxe de accesos relacionados precisamente con toda esta cuestión da contestación das alegacións e o control un pouco de todo o proceso de contestación, non? Porque despois a propia elaboración da documentación da contestación e a elaboración do documento de participación pública se fixo a partir da xestión dos datos que elaboraba a propia plataforma, non? O que se elaboraba a partir da propia plataforma. Bueno, toda esta millora no uso e manexo dos datos na millora que no propio traballo redundou fixo que nos paráramos a pensar sobre que posibilidades tería ter unha plataforma como esta, que inicialmente só estaba pensada para a fase de exposición pública, para a fase de participación pública, pero extendida a todo o proceso de elaboración dun plan, non? Desde o documento de inicio hasta o documento de aprobación definitiva, non? Utilizando como dato pois un diagrama de fluxo convencional, este está sacado dunha fonte, esta de Nigel Taylor, non? Pero que basicamente son similares en todos os países, non? Desde unha definición de obxectivos, cambiando os nombres, hasta
un monitoreo dos efectos dos planes e das políticas, non? Pues basicamente aquí divididos en fases de información pública, elaboración do diagnóstico e da análisis previa, despois elaboración da primeira proposta, que sería a aprobación inicial. Bueno, sobre eso reelaboramos unha nova plataforma, non? Esa nova plataforma o que intentaba era, de alguna maneira, ao mesmo tempo intentar que aproveitar a sinerxia de 2, 3, 4 equipos na visión esa multidisciplinada que falamos ao principio, non? Que permitisen a integración dun traballo común, non? E iso, o resultado, pois é este portal, esta plataforma que ahora mismo a temos en fase beta, en fase inicial, non? Que xa é unha reelaboración da inicial do SIGI este que vos comentaba ao principio, non? Que chamamos SIXOT, non? Sistemas de Información Xeográfica para a Ordenación do Territorio, non? Vedes que o portal integra distintas fases: inicio, análisis, diagnóstico, proposta e plan, nas que se dividiría a tramitación ou a elaboración, por non falar de termos administrativos, de un plan. No inicio, cada unha desas fases ten unha ventá desplegable que nos leva a unha serie de funcións que ahora mismo están aínda en fase inicial, faltan funcións e algunhas seguramente que se reelaboren. Na fase de inicio, pois é onde teríamos temas relacionados con a propia gestión da base de datos, reunións, enlaces de interese. Na fase de análisis teríamos consultas a bases cartográficas, datos, captación de datos derivados da fase de información urbanística. Na fase de diagnóstico, resultados precisamente da fase anterior, delimitación de núcleos, a fase inicial onde se capta toda, se traduce e se procesa toda esa información e todos os procesos de cálculo numérico necesarios para justificar o que sería xa a proposta. E na proposta, bueno, aí está dividido neses epígrafes, podería ser unha proposta dividida nos epígrafes que se quixera, é unha plataforma elaborada en código aberto que pode admitir cambios na súa configuración, adaptada non só á legislación específica, sino ao tipo de documento que se este tramitando. E despois xa un último punto, unha última venta desplegable que lle chamamos plan, en donde teríamos un visor de toda a documentación elaborada e aprobada definitivamente, que permitise ademais servir de plataforma base para a xestión futura do plan, non? Esta plataforma simplemente o que permite é integrar unha visión multidisciplinar executada a través de distintos equipos nun entorno único e facilita precisamente a elaboración dese discurso único que debera ter o equipo redactor, a pesar de estar integrado por distintos profesionales, non? Ao mesmo tempo permite unha interacción cos usuarios finales do plan, a través dunha plataforma similar a que víamos no SIGI, non? Isto non é tampouco nada novo, non? Hai moitos anos, Ildefonso Cerdá, que foi o autor do Ensanche de Barcelona, pois xa falaba da necesidade de que os propietarios asumisen o protagonismo da xestión da planificación espacial, non? Decía esa frase tan certera e ao mesmo tempo tan específica de que é necesario que os propietarios asuman ese protagonismo. Eso só lo poden facer a través do acceso á información, non? E esa información só se pode dar de unha maneira áxil, aproveitando as ferramentas que hoxendía a tecnoloxía nos dá, non? Díxome José María que acabara con un pequeno chiste. O resto creo que é esperar polo Espírito Santo, e me parece que nese caso os técnicos non temos moito que decir, non? Nin os cidadáns tampouco.